moitas situacións nas que ti podes comportarte, ter unha conducta determinada, que despois incluso xeneran malestar. Ti podes te replantear e dicir, eu por que fixen eso? Por eso eu falaba da empatía antes, pensar de por que tomamos as decisións que tomamos e refacer esa revisión, ou ter ese espírito crítico revisando que é o que facemos e por que o facemos, é o primeiro paso para poder entender por que nun momento dado os nenos chegados a unha edad replanteanse as cousas e toman unha mesma dirección todos. Todos empezan a tomar unha mesma dirección para poder afrontar o que lles pasa ou para poder convivir. E iso ten que ver con as enseñanzas que se levan, pero sobre todo co que se interioriza. Por eso, moitas veces, cando se fala de condutas machistas, eu me acordo unha vez que me dicía, no, moitas veces o típico que se quere investigar as condutas machistas. As condutas machistas, moitas veces, o primeiro que temos que facer é unha revisión das nosas. Eso xa para empezar. E non pensar que por estar estudando moitas veces este fenómeno, ti estás libre de padecelo. E como poder acadar a información de que primeiro ten que haber unha revisión. E esa revisión somente se pode facer dende a honestidade, sobre todo dende a consideración de que se todos formamos parte desta cultura, todos somos permeables a ela. E de alguna maneira o que temos é que ir desactivando que é o que fai posible que outros cheguen a outros niveis, simplemente poder chegar a facer iso.